a cada 1% do PIB en gasto público en universidades. Rodríguez demanda fondos adicionais ao Estado para incrementar o investimento nesta etapa formativa e non se penalice a Galicia por chegar a este fito fixado por Educación antes do 2030. O conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, Román Rodríguez, avanzou hoxe que Galicia xa acada un gasto público local autonómico estatal e europeo nas universidades equivalente a 1% do Produto Interior Bruto autonómico. Rodríguez destacou que este obxectivo, fixado na Lei Orgánica 2/2023 do Sistema Universitario, lograse na comunidade galega con 7 anos de antelación, xa que os datos son do 2023 e a norma estatal ten un prazo ata o 2030. Utilizando a metodoloxía do Ministerio, insisto, utilizando a metodoloxía do Ministerio, a conclusión é que Galicia ten xa no ano 23, despois diremos por que o ano 23, acada xa o 1% do PIB en gasto na Universidade Pública. Por que dijimos o 23? Por que dixemos o ano 23? É o último ano onde temos datos consolidados, onde as liquidacións xa son firmes, as contas xa están pechadas de xeito definitivo e temos tamén o dato do PIB. Obviamente este dato hai que escalado no tempo, pero o ano 23, e insisto, ca metodoloxía publicada por o Ministerio, unha metodoloxía non tramposa, excluindo os aportes das familias vía taxas de matrícula ao conxunto das universidades galegas, o que temos é un gasto do 0,98%. O conselleiro fixo fincapé na necesidade de que o Ministerio de Universidades poña dunha vez por todas as cartas encima da mesa e peche xa un plan para acadar ese 1% do PIB en toda España. Nós o que non podemos permitir, nin vamos a permitir, é que o esforzo que ten feito Galicia nos últimos anos precisamente nos perxudique. E me explico. Non imos permitir que Galicia, que está facendo un gran esforzo para financiar as nosas universidades e, por extensión, un dos pilares fundamentais da Galicia contemporánea e do presente e do futuro, pois se vexa penalizada no hipotético caso que o goberno faga un plan e discrimine aquelas comunidades autónomas que están facendo o seu traballo, que fan os seus deberes. Sería absolutamente injusto que se penalice precisamente aquelas que están facendo un maior esforzo. E recordou que nos vindeiros anos as universidades públicas galegas mellorarán esa porcentaxe grazas a medidas como a matrícula gratuita.